Indignación entre os hosteleiros de Ribeira tras volver a ser vítimas de roubos nos seus locais. O ladrón, un delincuente habitual recén saído do sulgado. Os ladróns entraron esta madrugada a roubar no bar Bahía de Ribeira. Este é a terceira vez que sucede no que vai de ano. Os responsables do local non dan creto o acontecido afirman que en 17 anos solle roubaran unha vez. En este ano xaban tres. O xerente do establecemento pechou a porta pasada a unha da madrugada e as dúas alledaban o aviso do roubo dende a central de alarmas. Para acceder ao local, os cacos romperon un cristal da porta cunha pedra e unha vez dentro remeseron o todo, mas non atoparon cartos. O local ubicado na avenida do Malecón está provisto de sistemas e cámaras de seguridade nas que se podía ver a dous individuos, un deles accedendo ao interior do local portando unha machada coa que desfiso a máquina come cartos. O dono da máquina instaloulle un cinturón de seguridade polo que o roubo complicouse e tan só puideron acceder á billeteira tras reventar a máquina enteira. O parecer trataríase dun coñecido delincuente da pobra. Esta mesma madrugada, os amigos do Alleo tentaron entrar tamén no bar o Mesón da Capela en Carreira. Ali, os ladróns intentaron forzar a reixa que cubre a porta, pero foron sorprendidos por unha veciña e fusiron. Os herentes de ambos locales presentaron denuncia ante a Policía Nacional. Mais ante esta situación, na que se senten desprotesidos, piden leis máis duras para que os ladróns reincidentes non estén na rúa os dous días de ser endetidos.